Benvindo ao canal Historias OVNI. Se gosta do que facemos, non se esqueza de subscrever e gostar. 7 de novembro de 2006. 16 horas y 15 minutos. Aeroporto Internacional O'Hare, en Chicago. O ceu cincento paira sobre o Terminal C, como unha lalle de betau prestes a ruir. A temperatura está en torno de cero. A cobertura de nubens a 580 metros cría un denso manto a través do cual nen un único rayo de sol da tarde penetra. Na torre de controlo, os controladores monitorizan o denso fluxo de tráfego aéreo. O'Hare continúa a ser un dos aeroportos máis movimentados do mundo. O voo 446 da United Airlines prepárase para levantar voo para Charlotte, na Carolina do Norte. Os pasaxeiros ocupan os seus lugares no Boeing 737, sen saber que en poucos minutos se tornará o paracirdantes involuntarios de un dos avistamentos máis documentados de un objeto voador non identificado na historia da aviación civil. Un mecánico da United Airlines, cuyo nome foi omitido a seu pedido, diríxese ao portón C-17 para un pushback de rotina. O ar frío de novembro ardelle no rosto. Olla para o seu, verificando as condicións meteorolóxicas, e congela. Logo acima do portón C-17, a cerca de 450 metros de altura, paira un disco de metal escuro. O obxeto está completamente inmóvel. Sen som, neñuma luz. Ten 6 a 7 metros de diámetro como varias testemuñas o descreverán máis adiante. É perfeitamente redondo, en forma de disco. É cincento escuro, de cor metalizada. O mecánico non consegue acreditar no que ve. En 12 anos de aviación, viu millares de avións, helicópteros e balóis meteorolóxicos. Isto é diferente de tudo o que eles ya viu. Está a pairar mesmo acima da aproximación das pistas, no corazón de un dos espazos aéreos máis policiados dos Estados Unidos. O mecánico pega no seu radio e contacta os pilotos do voo 446. Están a ver isto? A súa voz treme. Na cabín do Boeing 737, o comandante e o primeiro oficial ollan para cima. Conseguen ver o mesmo objeto a través do parabrisas, un disco escuro sobre un fundo de nubens cincentas. Oh, meu Deus, susurra o primeiro oficial. O comandante contacta inmediatamente a torre de controlo. O'Hare, aquí é o voo United 446. Temos contacto visual con un objeto non identificado sobre o portón C-17. Repito, objeto non identificado directamente sobre o portón. Na torre de controlo, a controladora Sue Cavendish verifica o radar. O ecrã está en branco, sen sinal na área alen de aeronaves coñecidas. United 446, nada no radar. Consegue descrever o objeto? Entretanto, o pánico instálase na rampa. Os bagaxeiros paran o traballo e apontan para o seu. Mecánicos saen a correr dos hangares. As equipas de terra sacan dos telemóveis para tentar fotografar o objeto, mas as cámaras de 2006 non conseguen captar o disco escuro contra o seu cincento. Un gerente de unha porta de taxi da United Airlines desde a rampa e ve unha multidón reunida. O que está a acontecer? Pregunta. Decenas de dedos apontan para cima. O gerente olla para cima e ve o obxeto. A súa compostura profesional se rompe. Ao longo dos anos, coordenou centenas de voos e resolveu situacións de crise. Mas iso vai para alén de cuaisquer instrucións ou protocolos. No interior do terminal, os pasaxeiros que aguardan para embarcar noutros voos encostan o rosto ás llanelas. Uns veen o obxeto, outros apenas unha multidón animada no patio. Os rumores espállanse como fogo. Há alguma coisa a pairar sobre o avión? É un ataque terrorista? Por que os avións non están a levantar voo? Un representante da United Airlines tenta acalmar os pasaxeiros, mas ele propio non percebe o que se está a pasar. Os protocolos da compañía aérea non inclúen instrucións para este tipo de situacións. A tensión na cabine do voo 446 aumenta.
Os pasaxeiros fican inquietos. Algúns levántanse dos seus lugares, tentando ver o que se pasa lá fora. Os comisarios de bordo peden que todos permanezan sentados, mas eles propios ollan pelas xanelas. O capitán toma unha decisión. Ojer, o voo 446 da United está a solicitar un atraso. Temos unha situación invulgar. A controladora Cavendish sente un arrepío percorrerlle a espiña. En 15 anos de traballo, ela ubirá o pánico na voz dos pilotos apenas algunhas veces, fallas de motor, colisóns con aves, aterraxens de emergencia. Mas este medo calmo e controlado na voz de un capitán experiente é máis asustador do que cualquier pánico. United 446 confirme o atraso. Todas as outras aeronaves no portón C suspendan temporariamente o tráfego. No patio, o mecánico que primeiro avistou o obxeto observa o disco. Está absolutamente inmóvel, como se estivese colado ao seu. Non há oscilación, nen deriva, como sería inevitável para cualquera aeronave coñecida en condicións de vento. Os outros mecánicos reúnense ao redor dele. Isto non é un avión, dis un deles, un veterano da Forza Aérea dos Estados Unidos. E non é un helicóptero. Vellanso, sen rotor, sen motores, ou tal vez sexa un balón meteorolóxico, sullere un joven estasiario. O veterano abana a cabeza. Os balóis meteorolóxicos non están parados, e non son así tan grandes. Un grupo de pilotos da United Airlines emerxe do terminal. Entre eles está un capitán con 3 décadas de servizo. Observa o obxeto a través do binóculo que transporta o tempo todo para monitorizar as condicións meteorolóxicas. O que ve falo baixar o binóculo e limpar as lentes. Entón, olla novamente. Jesús Cristo, susurra. Es sólido, metálico, e non debía estar ali. Minutos se pasan. 5. December. 15. O obxeto continúa suspenso. A multidão no patio aumenta. Decenas de funcionarios da United Airlines e de outros servizos aeroportuarios xa observan o disco. Algúns tentan encontrar unha explicación racional. Tal vez sexa un dirigível publicitario? Mas os dirigíveis non ten forma de disco. Un dispositivo militar experimental? Mas por que é que os militares testarían tecnoloxía secreta nun aeroporto civil? Un caos silencioso instálase na torre de controlo. Os controladores susurran, verifícame e reavalían os radares. Nada. Como se o objeto non existísese. Mas decenas de persoas venno con os seus propios ollos. O supervisor de turno contacta o Centro Regional de Controlo de Tráfego Aéreo. Temos unha situación. Múltiplos avistamentos visuais de un obxeto non identificado sobre o sector C, non registrado no radar. A solicitar instruções. Os primeiros relatos comezan a chegar á Administración Federal de Aviación, FAA. As autoridades non saben como reagir. Existe un protocolo para relatar ovnis, mas está coberto pelo po de décadas. Foi utilizado pela última vez na década de 1960, durante o proxecto Libro Azul. De repente, após cerca de 18 minutos de absoluta inmobilidade, o objeto comeza a moverse. Non horizontalmente, como cualquier aeronave coñecida, mas estritamente verticalmente para cima. A velocidade aumenta instantaneamente, sen aceleración gradual. Nunha frazón de segundo, o disco transfórmase nun ponto e desaparece na cobertura de nubens. Mas algo de incrível acontece. No local onde o objeto perfurou as nubens, surge un buraco perfeitamente redondo, como se alguén tivese perfurado un algodón cincento. A través do buraco, é visível un ceo azul claro a unha altitude acima da camada de nubens. Decenas de testemuñas fican boquiabertas. O buraco nas nubens permanece durante varios minutos e depois féchase lentamente. O mecánico que viu o objeto pela primeira vez sente os xuellos a ceder. Séntase no betón frío da plataforma. Un colega agáchase ao lado dele. «Ya viste?» Pregunta o mecánico. «Todos vimos», responde o colega. «Mas quen vai acreditar?» Na cabine do voo 446, o comandante e o primeiro oficial entreóllanse en silencio. Ambos saben que acabaron de testemuñar algo que desafía todas as leis da física e da aerodinámica coñecidas pela ciencia moderna.
Aceleración vertical sen motores visibles. Penetración na camada de nubens sen turbulencia. Un buraco perfeitamente redondo nas nubens. Deberíamos rechistar iso, diso primeiro oficial. O capitán acena con a cabeza. Mas sabe o que iso significa? Testes psicolóxicos, verificazoins, posíbel perda da carta. Temos testemuñas, decenas de testemuñas. Achas que iso importa? Na hora seguinte, o GER regresa ás operazones normais. Aviones descolan e aterran. Pasalleiros corren para os portóns. Mas aqueles que viron o obxeto non conseguen librarse da sensazón de que o mundo nunca máis será o mesmo. Testemuñaron algo que non debería existir, mas existiu. Pairó sobre un dos espazos aéreos máis fortemente vigiados do planeta durante 18 minutos e desapareceu, sen deixar rasto, a non ser un buraco nas nubens e decenas de testemuñas chocadas. John Hilkevich, repórter do Chicago Tribune, recebe unha extraña chamada. O informador, que desexa permanecer anónimo, está a relatar un incidente en O'Hare. Hilkevich, jornalista experiente, está habituado a chamadas extrañas, mas há algo na voz do informador que o deixa cauteloso. Non se trata de un louco, é un profesional asustado. Traballo para a United Airlines, dis a voz. Decenas dos nosos funcionarios víronose algo sobre o portón C-17. A xerencia está a tentar abafar o caso, mas moitas persoas viran. Pilotos, mecánicos, xerentes. Non foi unha alucinación. Hilkevich comeza a investigar. Ele contacta a United Airlines. A principio, negan tudo. Depois, cuando o repórter menciona nomes e cargos específicos de testemuñas, o tom muda. Sen comentarios. A frase clásica que significa que algo realmente aconteceu. O repórter rexista un pedido formal de acordo con a Lei de Liberdade de Información xunto da FAA. A resposta demora semanas. A FAA recoñece ter recibido relatos de avistamento de un objeto non identificado a 7 de novembro de 2006, mas explica o incidente como un fenómeno meteorológico de unha ilusión de óptica. Hilkevich encontra testemuñas dispostas a falar anónimamente. Os seus relatos son idénticos en pormenor. Un disco metálico escuro. Tamaño, cerca de 6 metros. Altura, 460 a 580 metros. Tempo de observación, cerca de 18 minutos. Descolaje en vertical a unha velocidade incrível. Un buraco redondo nas nubens. Un dos mecánicos concorda en encontralo nun café longe do aeroporto. Un homen de mella idade, con as mãos calelladas e os ollos cansados. Traballo con avións a 30 anos, dis, ollando nervosamente en redor. Coñezo cada son, cada vibrazón, cada tipo de aeronave. O que vi non foi feito pelo homen. Pelo menos non como a tecnoloxía que coñecemos. Como pode ter tanta certeza? Pregunta Hilkevich. O mecánico pega nun caderno con cálculos. Vella. Para pairar imóvel, un objeto precisa de ser máis leve do que o ar como un dirixíbel ou criar sustentación como un helicóptero. Mas este era un disco de metal sólido. Sen hélices, sen motores a llato, sen ruído, e depois esta descolallen. Deseña un diagrama. Para acelerar verticalmente a partir de cero a unha velocidade tal que o objeto desapareza nunha fracción de segundo. É necesaria unha sobrecarga de decenas de Gs. Cualquier material coñecido tería desintegrado. Cualquier piloto tería morrido. Tal vez fose un drone? O mecánico abana a cabeza. En 2006? Con estas características? Mesmo hoxe, en 2025, non temos nada parecido. E o principal é este buraco nas nubens. Percebes o que isto significa? Hilkevich aguarda unha explicación. Cuando un objeto atravesa as nubens, cría turbulencia. As nubens rodopian, mistúranse. Mas para facer un buraco perfeitamente redondo, é como se o obxeto non tivese atravesado as nubens, mas se tivese teletransportado a través delas, ou usado algún tipo de campo que repelise o vapor de agua. Outra testemuña, un piloto con 20 anos de experiencia, encontra un xornalista no bar de un hotel. Prestei queixa. Dis, bebendo whisky. Sabe o que me dixeran? Que probablemente vi un balón meteorolóxico.
Un balão meteorológico. Consigo diferenciar un balão meteorológico do que quer que sexa. O que é que achou que era? O piloto fica en silencio durante moito tempo. Non sei. E é iso que máis me asusta. Estou habituado a estar no controlo. No ar, é preciso saber tudo a nosa volta. Cada obxeto no ceu ten unha identificación, unha traxectoria, unha lógica de comportamento. E iso foi como se alguén tivese congelado a realidade. O obxeto estaba simplesmente pendurado alí, onde non debería estar pendurado. E depois desapareceu de unha forma que nada debería desaparecer. O xerente do Portao, que tamén preferiu manter o anonimato, conta a súa versión. A primeira coisa que pensei foi que fose algún tipo de partida. Tal vez un holograma ou unha proyección. Mas depois vi os rostos das persoas, mecánicos que aquí traballaban há décadas, pilotos veteranos. Estaban asustados, moito asustados, como se tivesen visto algo que tivese avalado a súa visán do mundo. A FAA conduz unha investigación interna. O portavoz Tony Morado diría máis tarde á imprensa que o incidente foi causado por un fenómeno climático e que a FAA non investiga ovnis. Mas os documentos internos obtidos a través da Lei da Liberdade de Información pintan un cuadro diferente. Preocupacións con a seguranza aérea, pedidos ás Forzas Armadas sobre posíbeis testes, instrucións ao persoal para non discutir o incidente con a imprensa. O Centro Nacional de Relatorios de OVNIs, NUFORC, unha organización privada que recolle relatos de avistamentos de objetos non identificados, recebe varios relatorios independentes sobre o incidente de O'Hare. Peter Davenport, director do centro, afirma que os relatos sean altamente fiables. Sean profesionales da aviación. Persoas treinadas para observar e identificar objetos no ceu. Cuando decenas destes profesionales relatan a mesma coisa de forma independente, iso merece unha consideración seria. Mas neñuma investigación oficial seria ocorre. A United Airlines emite un breve comunicado recoñecendo que varios funcionarios relataron ter visto un objeto invulgar, mas recúsase a facer máis comentarios. A FAA mantén a teoría do fenómeno climático. Coisas extrañas comezan a acontecer entre as testemuñas. O mecánico que viu o objeto pela primeira vez comeza a sofrer de insonias. Todas as noites, acorda exactamente ás 4:15 da mañá, hora correspondente ás 16:15 da tarde en que viu o disco. O piloto do voo 446 está obcecado en estudar a aerodinámica, tentando encontrar unha explicación para o que viu. Gasta millares de dólares en libros de texto, consultas con físicos e simulacións de computador, mas non há resposta. Un dos bagaxeiros temítese do aeroporto. Ya non consigo ollar para o ceu, explica aos colegas. Cada vez que ollo para cima, espero voltar a velo. O Chicago Tribune publica o artigo de Hilkevich a 1 de xaneiro de 2007. O título dis: Nos ceus de O'Hare. A historia tórnase sensación. A Comunicación Social Nacional publica. CNN, Fox News y NBC, todas cobren o incidente, mas sen fotografías, sen vídeo, sen probas físicas, a historia rapidamente se torna unha curiosidade. Especialistas apresentan teorías. Un meteorologista sullere un fenómeno atmosférico raro chamado nuben lenticular. Mas as nubens lenticulares no pairan inmóveis sobre os aeroportos, nen perfuran a cobertura de nubens. Un psicólogo fala de unha alucinación en masa, mas como explicar os mesmos pormenores nos testemuños de persoas que non comunicaran entre sí? Un cético afirma que se trataba de un drone militar secreto, mas o Pentágono nega oficialmente cualquier teste a O'Hare nese día. Leslie Kean, jornalista de investigación especializada no fenómeno OVNI, inclui o incidente de O'Hare no seu libro UFOs, generais, pilotos e oficiais do goberno expóense. Ela observa que este é un dos casos máis fiábeis, grazas á cualidade das testemuñas. Non se trata de agricultores no medio do nada a ver luces extrañas, escreve Kean. Son profesionais da aviación nun dos espazos aéreos máis policiados do mundo. O NARCAP, National Aviation Fenómenos de Relatorios de Fenómenos da Aviación, realiza unha revisión técnica. O doutor Richard Haynes, antigo cientista senior da NASA,
Analisa as probas. A súa conclusón, o objeto representaba un potencial risco de seguranza en cuanto estaba na zona de aproximación á pista. Chama a falta de unha investigación oficial unha violación dos protocolos de seguranza. Anos se pasan. Algumas testemunhas alteran os seus relatos, outras recúsanse a falar. A presión dos empregadores, o medo de perder a reputación, o cansazo provocado pelo ridículo, tudo isto ten o seu prezo. Mas aqueles que continúan a falar non mudan os detalles. Un disco metálico escuro. 18 minutos de silencio. Descolaxe en vertical. Buraco nas nubens. En 2011, Leslie Kean organiza unha reunión con varias testemunhas. Reúnense nunha sala de conferencias de un hotel perto de O'Hare. 5 anos se pasaran desde o incidente. O mecánico embelleceu, os seus cabelos están grisallos, o piloto perdeu peso e há olleiras profundas. O gerente do portón tamborila nervosamente con os dedos na mesa. Ás veces pregúntome se soñei con isto, dis o mecánico. Mas depois encontro alguén que viu e percebo que foi real. O piloto pega nunha pasta de documentos, anos de investigación, consultas a NASA, a Forza Aérea, as universidades. Tentei encontrar unha explicación, cualquier explicación, mas cuanto máis estudo física, máis percebo que o que vimos é imposível. Pelo menos, é imposível para nós. O gerente do portón relata as consecuencias. Non fui despedido, mas a miña carreira estagnou. A mensaxe implícita era que un tipo que vise un OBNI non podía ser promovido. Un risco demasiado grande para a reputación da empresa. Discuten detalles, comparan anotacións. Tudo se encaixa. Cada detalle é confirmado por múltiplas testemunhas. Mas há unha coisa sobre a cual nunca falaran antes. Sentiste? Pergunta o mecánico. Os outros saben o que ele quer dizer. Unha sensación extraña no momento da observación. Como se o tempo abrandase. Como se o ar ficase máis denso. Como se a propia realidade se tivese quebrado. Dis o piloto baixiño. Pensei que fose só eu. Eu tamén, concorda o gerente. Fican en silencio, conscientes de que este aspecto da súa experiencia é imposível de expresar por palabras, imposível de probar, imposível de explicar. En 2019, a Mariña dos Estados Unidos confirmou oficialmente a autenticidade dos vídeos de ovnis gravados por pilotos de caza. O Pentágono criou unha forza-tarefa para estudar fenómenos aéreos non identificados. O Congreso realizou audicións. O que antes era do dominio dos teóricos da conspiración tornouse obxeto de investigaciones oficiais do goberno. As testemuñas do incidente de O'Hare senten unha extraña mistura de satisfazón e amargura. Foran ridicularizadas, os seus depoimentos ignorados, as súas carreiras prexudicadas. E agora o goberno está a recoñecer a realidade do fenómeno. Estábamos certos, dise un mecánico a un podcast sobre ovnis en 2020. Mas quen se importa? Ainda non sabemos o que foi. E suspeito que o governo também não saiba. Um piloto reformado em 2018 está a escrever um livro de memórias. O capítulo sobre o incidente de O'Hare é o mais longo. Descreve não só o que viu, mas como isso mudou a sua visão do mundo. Eu era materialista. Acreditava apenas no que podia ser medido, pesado, explicado por fórmulas. Mas naquele dia percebi. Sabemos muito menos sobre a realidade do que pensamos. O Dr. Haynes, do NARCAP, continua a estudar o caso. Em 2021, publica um relatório técnico analisando as possíveis características do objeto com base em depoimentos de testemunhas. As descobertas são surpreendentes. Para permanecer imóvel sem qualquer meio visível de suporte, o objeto deve neutralizar a gravidade ou criar um campo antigravitacional. Ambas as opções estão para além dos limites da física conhecida. A aceleração vertical descrita pelas testemunhas exigiria uma energia comparável à de uma pequena central nuclear. Mas nenhuma radiação térmica, nenhum escape ou som foi registrado. O buraco nas nuvens sugiere um impacto de natureza desconhecida. Talvez um poderoso campo eletromagnético a repelir as gotículas de agua. Talvez uma alteración localizada da temperatura. Talvez algo para o cual nem sequer temos un modelo teórico. En 2022, un grupo de físicos da Universidade de Stanford tenta simular o incidente nun computador. Introducen todos os parámetros coñecidos, o tamaño do obxeto, a altitude, as condicións meteorolóxicas,
o tempo de observación. A simulación devolve un erro. Os parámetros son incompatíveis con as leis coñecidas da física. Ou as testemunhas están enganadas nas súas avaliações, conclui o líder do grupo, ou estamos perante unha tecnoloxía baseada en principios descoñecidos para nós. O aeroporto de O'Hare permanece aberto. Millares de pasaxeiros pasan pelo portón C-17 todos os días. A maioría descoñece o incidente de 2006, mas entre os funcionarios da United Airlines, a historia é pasada de boca en boca. Os recén chegados son informados en voz baixa, con ollares de soslayo. Algún ríense, outros refleten, e aqueles que lá estaban a traballar naquele día, simplesmente acenan con a cabeza e mudan de asunto. En 2023, un documentarista independente realiza un filme sobre o incidente. Encontra novas testemunhas, pasaxeiros do voo 446, funcionarios de outras compañías aéreas e até un controlador de tráfego aéreo de que non tiña falado antes. Todas as historias corroboran a versión base dos acontecimentos, mas novos detalles surgen. Un pasaxeiro do voo 446 recórdase de ter sentido unha sensazón extraña e nauseante cando o objeto comezou a subir. Era como se estivese nun elevador a descer, mesmo con o avión parado. Un axente de seguranza do aeroporto afirma que as cámaras de seguranza no Hall C apresentaran defeito no momento en que o objeto apareceu. Non foi unha desconexión, mas sin unha falla. Interferencia estática, como se fose un pulso electromagnético potente. Un controlador de tráfego aéreo, que aceitou falar apenas anonimamente e con unha voz modificada, revela novas informacións. Após o desaparecimento do obxeto, tivemos problemas con o noso equipamento de navegación durante cerca de unha hora. As búsolas mostraban as direczones erradas. O GPS estaba con defeito. Non mencionamos nada sobre iso oficialmente, porque non conseguimos explicar por qué. En 2024, o Pentágono desclasifica algúns dos seus documentos sobre fenómenos anómalos non identificados. Entre eles, há unha breve mención ao incidente de O'Hare. Os militares recoñecen que receberon informacións sobre o incidente, mas non o investigaron, dado que estaba sob a xurisdición da FAA. No entanto, o documento contén unha observación. As características do obxeto son consistentes con un padrón de tecnoloxía non identificada observada pelos pilotos militares. O mecánico que viu o obxeto pela primeira vez morre de cancro no inicio de 2025. No leito da morte, dis a filla, vi o futuro, ou o pasado, ou algo que non pertence ao noso tempo. Cuídate, o mundo non é o que parece. A súa filla encontra un caderno de deseños nas súas coisas, decenas de esbozos do disco a partir de diferentes ángulos, cálculos de trayectoria, e unha frase, repetida varias veces, eles saben o que nós vimos. O piloto do voo 446, agora un home idoso, dá a súa última entrevista en agosto de 2025. Saben o que é asustador? Dis. Non foi o facto de termos visto algo inexplicável. Foi a facilidade con que foi encoberto. Decenas de testemunhas, profesionais, no medio de unha das maiores cidades dos Estados Unidos. E, no entanto, neñuma investigación, neñuma resposta. É como se alguén non quisese realmente que soubésemos a verdade. Faz unha pausa, ollando pela llanela para o horizonte de Chicago. Por veces pregúntome se isto foi un teste. Non das nosas defensas aéreas ou da nosa tecnoloxía, mas da nosa disponibilidade para aceitar unha realidade que non se encuadra na nosa estrutura habitual. E fallamos o teste. Escollemos o conforto da ignorancia en vez do desconforto da verdade. Oye, en setembro de 2025, o incidente de O'Hare continúa a ser un dos avistamentos de ovnis máis documentados e aínda inexplicáveis da historia da aviación civil. A versión oficial non mudou. Un fenómeno no meteorolóxico. Mas aqueles que lá estaban saben a verdade. Viran algo que non debería existir. Algo que desafía a nosa comprensión da física, da tecnoloxía, da propia natureza da realidade. E o máis perturbador non é o obxeto en sí. É a facilidade con que a sociedade escolleu esquecer, ignorar,
racionalizar un acontecimento irracional. É como se a consciencia colectiva rejeitase a información que diverge demasiado da visón do mundo aceite. O portón C-17 continúa a funcionar. Aviones descolan e aterran. Os pasalleiros cuidan de seus negocios. Mas, por veces, nun día cincento de novembro, cuando as nubens pairan baixas sobre o aeroporto, un dos antigos funcionarios olla para o ceu e recorda. Un disco metálico escuro. 18 minutos de silencio. Unha descolalle en vertical. E un buraco nas nubens, a través do cual un outro mundo foi visível por un instante. Un mundo onde as leis da física non son constantes, mas variáveis, onde a tecnología é indistinguível da magia, onde o ceo por cima das nosas cabezas non é un espazo vacío, mas o palco de un drama en que a humanidade é apenas un dos atores, e longe de ser o principal. A investigación do Chicago Tribune continúa a ser a cobertura jornalística máis abrangente do incidente. John Hilkevich continuou a acompañar a historia até a súa morte, en 2016. Os seus arquivos contén decenas de entrevistas inéditas con testemunhas que temían tornar pública a información. A FAA non alterou a súa posición. En resposta a questoles, a agencia continúa a alegar que ocorreu un evento climático invulgar a 7 de novembro de 2007. No entanto, los datos meteorológicos deste día non presentan anomalías. A United Airlines no se pronunció oficialmente sobre o incidente. No oficialmente, los funcionarios fueron aconsellados a non discutir os acontecimientos deste día. Varias testemunhas afirman ter asinado acordos de confidencialidade, mas non há probas documentais que o sustenten. ANARCAP continúa a considerar o incidente de O'Hare un dos máis significativos en termos de seguranza na aviación. A organización solicitó repetidamente a FAA a que conducise unha investigación completa, mas sen suceso. O Aeroporto Internacional de O'Hare continúa a ser un dos máis movimentados do mundo. Centenas de millares de pasaxeiros pasan por ele todos os días. A maioria das pessoas não faz ideia de que foi aqui que ocorreu um acontecimento que poderia ter mudado a nossa compreensão da realidade, mas, em vez disso, foi soterrado pelo peso da burocracia e do cepticismo. As testemunhas continuam a viver as suas vidas. Algumas conformaram-se com o que aconteceu, outras continuam em busca de respostas. Mas todas estão unidas por uma coisa: a consciência de que a versão oficial da realidade e a própria realidade nem sempre são a mesma coisa. Obrigado por ouvir. Se gostou desta história, subscreva o nosso canal para não perder as novidades. Escreva nos comentários: acredita em OVNIs? Talvez você próprio tenha visto algo inexplicável.